aí ven a cigoña, bella, bellona, un novo encargo que leva ao máis profundo de África. Son moitos kilómetros, moitos paquetes entregados aquí e alá, e vai xa moi cansa. Por iso, cando pasa por riba dun galiñeiro en Lalín, decide descansar. Pensei que non chegaba. É que eu xa non estou para estes trotes. Tanto paquete, daqui para lá, da lá para aquí. A ver se recupero os folgos. Como peso condenado. E menos mal que un paquete caladiño, Porque outras veces tócame un deses paquetes respondóns que di: non, eu non quero quedar aquí, que está moi lonxe do campo de fútbol. E outras veces dime: ai non, eu ese paino non quero, que ten barba, e cando me vi carrasca. Que ben que estaría eu, xubilada, na praia, tomando sol. E un zume. Este paquete que vai para África. África. Non podía quedar máis cerquiña, non. África. Alá vamos outra vez.
Pío, pío, mamá crece pío. Pío, pío, pío. Papá pío, pío, pío. Pío, papá pío, papá. Pío, papío, pío, pío. Pío, pío. Pío. Papá pío, pío, pío. Pío, papá pío, papá. Pío, papío, pío, pío. Pío. Carai, volviste deste ovo máis raro. É un ovo grande, azul, feo, feo, riquete feo. Ui, ui. Ese ovo non é como a nós, Non. Ese ovo non é dos nosos. Non é dos nosos, non é dos nosos. Fora, fora, non te queremos con nós. Non é dos nosos, non é dos nosos. Fora, fora, non te queremos con nós. Non é dos nosos, non é dos nosos. Fora, fora, non te queremos con nós. Que galinha mais rara, caramba. Piu, piu, é um polo grande, azul, feo, feo, requete feo. Xa o decía eu, este polo non é como a nós. Non, non, Este polo non, non é dos nosos, non é dos nosos. Fora, fora, non te queremos con nós. Non é dos nosos, non é dos nosos. Fora, fora, non te queremos con nós. non é dos nosos. Non
Un rato malagato, caramba. Eu non son un rato malagato, eu son un rato do Livio Liñares, para que o saibas, Porque tens que perdoar. Pero é que estou moi triste, moi triste, moi triste. Porque os meus irmãnciños xa non me queren, xa non me queren. Eso non é certo. Queren botarme do jaliñeiro, non me queren aquí, non. Que non é certo. Estou moi triste, moi triste. Que sí que te queren. Que non, home, que non. Sí que te quero. Que non, Eu me tamén queren. te quero. Sí, Sí. de certo que me É queren. certo, claro. Que ben, de certo que me queren. Ui, mamãe, dá-me algo porque eu tenho muita fome, caramba. A ver, come. Tio, eu teño fame, Pipio. Sempre te fa ¡Calade! Come, poliño azul. Pio, Pio. Pio, Pipio. Ui, mamãe, que bem, me traz comidinha. Quem de primeiro? De primeiro, Sim, de primeiro. millo. Milho, outra vez milho. Que querías comer? Eu queria uma costeleta, carambas. Unha costeleta. Sim, uma costeleta com patácolas fritidas. Os poliños só comen millo e millo. Pero Come. que é costeletófago, caramba. Come millo. A ver, só pan, fargulho e mal. Vem. Ui, milho. Pio, eu como de todo, mamá, como de todo. Amigo, come. E que me das? Millo. Solo millo. Millo. Pero, Solo millo. quero ver masticadinho, que non tiene lentes, rico. Vai máis masticadinho, mamá. Não, agora toca-lhe ao teu irmão. Ai, poliño pequeno, ti que queres comer? Eu quero comer chocolate. Chocolate? Ai, os poliños só comen millo. Millo de primeiro, millo de segundo, millo de terceiro. Vale, mamá. Come. Xa non quero máis. Ai! E portaremos ben co vosso irmanciño. Vos vistes que maneira de tragar o fantomese? É papabolos. É comilón. Xa volo decía eu. Este polo non é como a nos. Non é dos nosos. Non é dos nosos. Non é dos nosos. Fora. Non te queremos
isto que é? Maruxa! Está ben, caramba. Sempre igual. Aí non é dos nosos, non é dos netos, sempre igual. Isto non é así. Se non me queredes, non me importa. Marcho a recorrer o mundo. Non quero estar un jardinero con vos, caramba, que non hai que vos ature. Ponme por aí. Agora estaremos moito millor, sí, señor. É que non se ocurra volver por aquí. Iso, caramba. Pío, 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 papío, papío, pío, pío, papío, papío. Mira, mira o frito. Outro frito. Mira, sei facer o piño do cambiou a sintonía. Mamãe, esa é a raposa que quere taparnos. Fuxo os colinos. ¿Dónde andabas? Solillo, ¿dónde estás? Solillo, te vos tengo que matar. Solillo, Solillo. ¡Socorro! ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Se me va a caer el tellado! ¡Socorro! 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 ¡Ay, ay, ay! ¡Ay! ¡Que me mato! ¡Ay! ¡Ay! Raposa, non me mates! Sí, que te ¡Socorro! ¡Polillo! ¡Que me quiere matar! ¡Socorro! ¡Acudídeme! ¡Que me quiere matar! A raposa entrou no arenero e quere roubar os pedidos. Vou avisar o polinho grande, vou avisar o polinho azul. ¡No me mates! ¡No me mates! ¡No me mates! Ay, señor, qué triste estoy, caramba. Ay, ninguém me quer. Esto es la tristeza, vivir así por un mundo adiante.
triste, solo, vale? Ai, não quero ninguém assim. Não quero ninguém assim. Já sei o que eu vou fazer. Vou abandonar este mundo. Que carambas, sim. Deixa-me que pense. Sim, já sei. Coloco a trompa no chão. Bem colocada no chão. Assim. Ponho em pé em cima. E assim, em pouco tempo, deixarei de respirar e abandonarei este mundo. Que carambas. Polinho! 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 Onde está Polinho? Polinho! Polinho! Onde se perdeu? Está aí arriba. Polinho! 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 Ah! Estás aí? Polinho! Pero, que fazias, oh? Já ves, estou aqui abandonando este mundo. Deixa-te de atrapalhadas, oh! Deixa-te de atrapalhadas agora, que hai un problema moi grande no galiñeiro, oh! Um problema no galinheiro? Sí, Pois conta-mo, dimo. pero, non te conto, a xente non se pode contar nada, oh! Anda, Bene, no, conta-mo. conto-te, pero, respira, animal! Está ben. Rato! Onde vas? Ven aquí. Estou aquí! Como que aquí? Dando voltas ao mundo! Aquí estou eu. Caramba! Desde logo, como te pôs? Homem, ven, já respiro. Conta-me. Averó, conta. Que queres que te conte? O que dixeches que me contaba se respiraba. Que pasa no galinheiro? Ui, é certo! A raposa! A raposa. A raposa entrou no galiñeiro! Sí! A raposa entrou no galinheiro. Quero papar os pitinhos! O qué? Sí! Os ovos que lhe sobran, a noite facer unha sopinha tamén! Eso nada. Sí. Mentras esteu aquí, a raposa non lle a tocar unha sola pluma aos meus pía e manciños. Así se fala, non? Veña, ven comigo que imos ao galinheiro. Sobe! Ai! Caramba! Que bruto é! Estás aí? Estás agarrado? Bueno, pues veña, imos ao galinheiro. Vais enterar a raposa. Vais enterar a raposa. O tus animal! ¡Socorro! ¡Que me toca! ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Ay, socorro! ¡Poliños! ¡Acudidme! Señora raposa, no me mate, no me mate. Yo soy muy flaquita. ¡Socorro! ¡Ay! ¡Ay! ¡Mamá! ¡Poliño! ¡Poliño! ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Quién me está pisando el rabo? Ai, que medo, Poliño azul, que medo pasei. Casi me ¡Soltadme! Bicho. ¡Soltadme! Queríasme papar, pero xa non vas facer. Vaya si te parto. Non, que o Poliño azul non te vai deixar. ¡Jato de agua! ¡Yupi! ¡Viva, viva, viva! ¡Yupi! ¡Viva meu irmãozinho que venceu a raposa, carambas! Poliño, ti si que és venenoso.
pouquiño máis narigudo. Claro. Como que é un olifante. Vale, como nós. Non, vale, un pouquiño máis orelludo sí que o é. Claro. Como que é un olifante. No, que un poliño, como nós, non, pero é un pouquiño máis azul. Claro. Como que para nada. Ai, que ben se está no noso galiñeiro. Que ben, que suerte que temos un poliño grande como nós, Así, Que pasou? Anda, hola, raposa, agora podemos ser todos amigos. Pero non son amigos de ninguén. Bueno, pues nada, agora que estamos, xa dicimos a raposa, podemos facer unha festa. unha festa! Yupi! Cambiou a sintonía. Algo está pasando. Algo me está a facer sombra. Que é o que pasa? Ai! Hola, poliños, hola, raposa. Vete aí. Hola, señora, hola. Perdonen que lles moleste. Non verían un paquetiño de cor azul aí pola esquina do galiñeiro? Ai, señora, xa sei a que se refire vostede. Vostede refírese a min, porque eu antes era un paquete, pero que agora son un paquidermo. Ai, canto me alegro de topalo, señor paquidermo. Eso do paquete, ya non venía. Mire, escoíteme ben. Vostede ten que vir conmigo. Non pode quedar aquí, Vostede ten que vir conmigo a África. Ai, señora, me parece bien que non vou ir a África, non. Eu atópome moi ben aquí cos meus irmanciños, os poliños todos. Anda. Date. Con tanto mundo que hai por coñecer. Escoite a súa amiga. Mire, así poderá viaxar. Veña, por favor, señor paquetiño azul. Veña, apresa, faga a maleta que non teño todo o día. Non, señora, non. Garantízolle que non quero ir, que estou moi ben aquí, caramba. Os meus irmanciños todos, os tres piquiños, Anda. Vaite. Con tantos amigos por coñecer. Escoíteme ben. Eu son unha profesional. E, polo tanto, dixen que teño que leválo a África e vou levar a África. Non. Eu preciso un paquetiño azul. Que non quero ir, señora, non quero ir a África, tópome moi ben aquí, caramba. Non vou ir, non. Ui, mire que non me gusta voar de noite. Venga, Vaite. Tanto mundo por coñecer. E tantos amigos que facer. Señora, sabe o que lle digo? dígame. Que aí ten vostede un paquete azul. Ólleo, eléveo, caramba. Refírese a ese. Ai, pois gústame. Pois sí, Tanta señora. comidinha. Ui, Que comer.